6 boirenses integran a directiva da recentemente constituída Asociación de Xubilados de Boiro. Presidida por Manuel Velo, nace cun obxectivo principal, a construción dunha residencia no municipio. Porque temos unha necesidade, unha residencia tremenda. E creamos a Asociación de Xubilados, foi aprobada oficialmente en todos os organismos e ademais presentado no Concello de Boiro para que colabore con nós. Porque a Asociación de Xubilados é unha pena que os nosos jubilados teñan que ir para Lugo e os de Lugo vir para aquí. O sea, eso é temos que fazer unha asociación de jubilados que sea mixta, donde teñamos, donde poidan quedar os maiores de Boiro aquí. E además non é cousa só dos jubilados de agora, como a miña edad, non? Por exemplo, senón que é as futuras generacións van a ser vellos tamén. O mundo está nas mans deles, o futuro está nas mans deles. A xuventude debe luchar para hoxe, para que os seus abuelos e os seus pais teñan unha residencia en Boiro, que é unha vergonza que non se teña, porque ademais Boiro ten unhas condicións urbanísticas mellor que ningún. É un sitio plano, temos aceras anchas, calles anchas, 3 paseos marítimos urbanos e temos unhas condicións para a xente maior. Ademais deste proxecto, a nova entidade demanda un maior dinamismo na programación dirixida ao colectivo da terceira idade, con actividades sociais e culturais. Esta casa, desde que se fixo, estuvo dedicada a unha cantidad de actividades. Era o centro cívico do pueblo onde estaba a xente entusiasmada, non sei por que o quitaron. Bueno, pois agora vamos a intentar encauzar as cousas e leválas por onde conveña a todos. Xa mantiveron contactos co Concello para solicitarlle a cesión dun local no que poder desenvolver a súa actividade. Cando o Concello nos dé un local para situarnos, que actualmente tuvemos que domiciliar a asociación nun domicilio particular dos nosos. Nós, porque solicitamos ao Concello, non nos deron. Aí hai varias asociacións, pero nós non nos deron. Estamos pendientes que nos den un sitio como os demais, porque este poboeiro non é para nós solo,